Boas noites. Que son eu? Eu son unha cousa negruzca, largirucha, sinuosa, pringosa, mocosa. Eu son o último eslabón da cana de pescar. Eu son, con moito orgullo, unha miñoca de mar. Xa o dicía aquel erudito, Miro Pereira. Onde vas ti, miñoca? Eu quero ir a pescar. Eu son unha miñoca. E mirades como estou. Donde imaginades que vivo? Claro, son de mar. Non hai que ser moi espabilado para saber que vivo nunha praia. Pero en que praia? Eu non vivo na praia de Barra, ni na praia de Nerja, ni na Viñó, ni siquiera en Panxón ou aquí en Rodeira. Eu vivo nunha desas praias donde as pedras saen de punta, donde o sol dá de costas, donde cando baixa a marea queda todo cheo de verdello e os cans van cajar. Podíamos dicir que vivo na praia da Congorza. Eu vivo ali. Estou ben. Non te dixo que non. Estou che la mar de ben. Hasta cando? Hasta que veñen eses e me veñen a molestar a min cando estou ali na miña pedra. Quen son eses? Primeiro de nada, quero preguntar unha cousa. Hai alguén de Vigo aquí? Hai alguén de Vigo aquí? ¿Hay alguén de Vigo aquí? Bueno, pues si hay alguén de Vigo aquí, que se joda. Porque eu estou farto deses vigueses. Eses viguesiños furtivos frustrados que me veñen joder a min, a miña pedra, cando estou eu ali, porque non teñen outra cousa que facer que imaginarvos. Están ali. Poñamos en la avenida de la Florida, porque queda más hermoso. Un domingo por la tarde, después del cocido, en la sobremesa, en vez de ver el peliculón de Antena 3, di yo moza moza. Cariño, gustaría ir de safari acuático a Cangas? Safari acuático. Por que non vas ao só, carallo? Porque hai un tigre ali morto de fome. É o mellor está dormindo, non miras?
Claro, y ella le dice, bueno, si te pones y te empeñas, pues vamos de safari acuático. E ala veñen eles dous, furtivos frustrados, que veñen así, a pelo descubierto. Poñen como medio un minixor, unha camiseta, e veñen para lá a playa da Congosa. E empeñense a andar por aquelas pedras que están así de punta. E ven, ai, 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 ai. E dice, pero papá, hostia, ¿sabes cómo pinchan estas piedras, cariño? El safari acuático es lo que tiene, amor. Papá, hostias, ¿por qué non pon sus chorlitos? Ainda que aníos de viejo lle chaman escarpins. Es que son muy pijos ellos, ¿sabes? Tú sabes, ¿no? Furtivos frustrados que me veñen joder a min. Safari acuático, din. Si miran un cangrejo, di, mira un cangrejito, un cangrejito. Vale, cangrejo, pero en negro. Entón é un queimacasas. Que non nos enteramos. Que me miran a mí. Vale, o meu tamaño é considerable, pero chamarme a min serpiente de mar. Hai que ter collón. Furtivos frustrados que me veñen joder a min e non saben espetarme nun anzó para ir a pescar 4 sargos o muelle de Masó. Sargos de media cuarta. Que me dixen a min tranquilo, home? Que vayan aí, a de Jandón, que hai miñoca coreana por 2 euros. Non me jodas. Mira que si son parvos, que van a pescar caspeteras ali no muelle, que andan, ¡fua! Tiran. Si estas luras instauraron o rally da petera. Furtivos frustrados. Non serás de viejo, ti. Boas noites.